seredes vos. Eu son un xenio. Arreo. Eu tamén chei botar unha man, cariño. Prepara a túa maleta, fillo. Ai, sí. Ah, meu amor. Bricky xa sabe o que ten que facer no caso de que nos sucedese algo. Coídate moito, sabio. Encontramos a súa casa agochada, pero non encontramos ninguén dentro da casa. Non a vin. Non teño nin idea. É unha flor, Alteza. Non, iso é unha frecha. Alteza, aprendédenos como se fai. Alteza, aprendédenos a facer tesoiras, por favor. Tío, ti xa deixaches de ser un príncipe. Desde hoxe será o rei do sol, o rei do país dos maias. Robi, dasme a pelota. Que pasa? Robi! Robi! Mamá, volveu Robi. Robi! Extrañeite moito. Onde estiveches tantos días, Robi? Quero xogar á pelota. Empezo eu. Óllea. Robi. Mamá, Robi está moi raro. Mamá. Moitas grazas pola súa visita. Dígamo que desexa mercar. Moitas grazas pola súa compra. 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 Suneiño, que queres? Que che pasa? A que veñen eses berros? Que raio é esta cousa? Dona Leta. Tenjín. Hola. Mamá. Hola, hola, cariño. Hola. One, five, four. Four. É genial. O meu gorro! Espera! Espera! Sí, que desexa. Hola. Chipo. Claro, é Aninovo. Por que non volvemos todos e xogamos xuntos? Encantada de coñecervos, é un placer. Quen és ti? O amigo de Chipo. Que efecto? E atacando che van facer efecto esas pastillas que tomaches. Creo que é un raposo, papá, non che parece? Pois vai a xeito de empezar o ano que teñen algúns. Moitísimas grazas, a xente. Adeus. Estou vos moi agradecido polo tempo que lle destes á Terra. Actualmente os humanos enfróntanse a profundas reflexións e déronse de conta de que non poden seguir como ata agora. Xa comezaron a tomar medidas contra problemas que ata o presente só foran teóricos. Están vendo que os modestos esforzos individuais combínanse para crear unha iniciativa maior. E estou seguro de que no futuro o planeta Terra será como debe ser. Un planeta que acabará recuperando a súa verde beleza. Agora debemos despedirnos. Quero seguir aprendendo moitas cousas. Agora que vin unha civilización avanzada de plantas, que vin a infinita variedade de vexetais que existen no universo e fun testemunha de como conviviron en paz desde tempos remotos, quero me converter en alguén como a vello patriarca. E por ese motivo, debo ir ao espazo. E ti tamén, Novita. Adeus, amigos. Damos que xos amaño. Toma, xos amañei.